Na antiga Grecia, as primeiras Olimpíadas duraban dunha 5 días. Estes xogos celebrábanse cada 4 anos para honrar ao deus Zeus. A competición estaba composta por probas como o salto de lonxitude no que se empregaban uns pesos de pedra ou bronce chamados halteres ou as carreiras nas que se percorrían diferentes distancias dende 200 metros no estadio ata 24 estadios no dólico. Os gañadores recibían moedas de prata ou ouro, ánforas con aceite de oliva, unha coroa de oliva, piñeiro ou apio silvestre e o recoñecemento social e político. Durante a competición, decretábase a quecheiría ou tregua olímpica. Os últimos Xogos Olímpicos da Antigüidade celebráronse no 393 despois de Cristo. Tras a ocupación do Imperio Romano, o emperador Teodosio prohibiu estes xogos. Con Pierre de Coubertin nacen os Xogos Olímpicos da Era Moderna, que son, por orde de aparición, os Xogos Olímpicos de Verán e de Inverno, os Xogos Paralímpicos e os Xogos da Xuventude. Os símbolos dos Xogos Olímpicos proclaman a unión e a paz entre todas as nacións do mundo. Os anéis e a bandeira olímpica, que simbolizan a unión de todos os países. As cores dos anéis están presentes en todas as bandeiras do mundo. O facho é o lume olímpico que viaxa desde Olimpia ata a cidade sede onde se celebran os xogos. O himno olímpico. O lema olímpico Citius, Altius, Fortius. E as cerimonias de inauguración e peche. O movemento olímpico está baseado en valores como a excelencia, o respeto, o xogo limpo e a amizade. Ata o de agora, os organismos encargados da coordinación dos xogos eran o Comité Olímpico Internacional e os comités nacionais dos diferentes países. Porén, estes organismos precisan apoio a nivel rexional para realizar unha mellor selección de deportistas. No ámbito galego, o organismo que colaborará co Comité Olímpico Nacional será o novo Comité Olímpico Galego, do que xa formades parte. Cal será a vosa función? Como integrantes do novo COG, o voso reto consiste en deseñar un proceso de selección xusto, rigoroso e dinámico que permita escoller as persoas máis preparadas nun deporte individual. Para acutar o desafío, centraredesvos en dúas modalidades, unha sen complemento, o atletismo, e outra con complemento, as PAS. Deberedes decidir que proba realizar, que criterios valorar e que aspectos físicos, técnicos ou mentais son determinantes na selección. Lembrade que para competir a alto nivel as persoas deben estar preparadas para traballar baixo presión. Seredes quen de estar á altura.